Pois aquí estamos en Allariz, nesta fermosísima terra que nos recibe co seu río e cos nenos trotando detrás dun boi de xoguete. Pois por estas rúas desertas andamos buscando o boi. Onde andará? Bueno, pois aquí estamos en Allariz, no boi dos nenos, dos pequenos. Creo que ven por aí. Está a punto, non? Vístelo? Onde vestes detrás de ir? Correstes o boi? Sí, moi ben. Onde está o boi? Igual está na outra esquina e ele está correndo por aquí. Por aquí cerca ten que andar, porque eles corren moito, Carmen? Bueno. Corren moito. Anda cerca o boi. Alguien la... Pues vamos a... Aí ven o boi. Aí ven o boi. Aquí veñen. Así está Allariz. Un luns. Aí o temos. Aí, cuidadillo, nenos. Vamos para preguntar. Aí. Este é o ambiente de Allariz, hoxe luns. Están correndo boi dos nenos pequenos. Chao, Carmen. E aí quedan. A verdade é que tivemos que correr moito porque levamos pitós aí super preparados para investirnos. Seguimos. Aí está. Aí está o boi. Aí está sudando, leva moito. Está sudando, animaliño. Bueno, é bastante manso. Moi ben. Hola, chuliño. Pois a min gústame máis este co verdadeiro. Que queren que lle diga, señores? Moi ben. Aí está Allariz. Pletórica. Aí vai. Aí estamos en plena movida. En Allariz. Aí volve. Aí, señores, aí, que venga por nós. Que tal vai este boi? Pois este boi é dos máis bravos que temos este ano, sí, é dos máis bravos, este é o peor. Houve problemas entón, non? Sí, houve moitos problemas. De feito, creo que vamos recoller que non o podemos sacar máis. Moitísimas gracias, sigue sendo unha auténtica afición, non? Hombre, aquí en Allariz, sí. Xa ves o que hai, xa desde pequeniños os rapaces xa empezan a correr, xa empezan a gritar. E isto é desde pequenos, xa levamos isto na sangre, os de Allariz. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Vale. Gracias. Pois aí vai o touro bravo, que como nos acaba de decir, é un dos peores que tiveron toda esta temporada, porque se levanta das patas de atrás seica dunha maneira tremenda. Menos mal que temos aquí rapaciños que o doman de maravilla, pero ele é moi bravo. Está claro, xa se lleve nos ollos. É moi bravo. Veña! Este é o ambiente de Allariz. Viva a festa! Viva o boi!
estas ocas xa non poden máis, Están fartas de correr tras o boi.